Bueno, como se comerá o camello? A Bueno. carne de camello será guisada, será en parrilla, tipo chuletón, Eu só espero que non sean O os camelos dos reis, man. solombo de camello. Sí, Por a verdade favor. é que, claro, Home. que esta noite a quen se Que lle a quen se lle ocurre ocorre. vir aquí a dicirnos que comeu camello e están os Reyes Magos vindo para aquí. Bueno, os Reyes Magos xa sabes que precisamente por ser magos veñen. Ese ruido que fan os camellos. É un camello. Ai, que cousa. É un Ai, camello. que cousa. Pois maites. Perdón. Espera que me atropella unha cámara. Boa noite, como te chamas? Antonio, Antonio, ven para aquí se es tan amable. Ponte por aquí. Ven, ven, ven. ¿De dónde es, Antonio? Pero vamos dar a cara en vez de a para espalda. Vigo aí. Aí. ai, Vigo, ¿Qué tal? ¿De qué barrio de Vigo? pois do Calvario. Ah, moi ben. Un saúdo para o Calvario. Bueno, entón, Antonio, Sí. onde comeches primeiro? Onde fuches ti a comer? Porque se come aquí en Galicia? Pois en Galicia non sei, pero en Mozambique comino. En Mozambique. Sí. Como, e por que estabas en Mozambique? Un viaxe de... Pois en a pesca de camarón. Claro. Anda, camarón. Sí, langostinos e todo eso. Pois entre o camarón e o camello non sei eu, Bueno, xa facía Non unha... confundirías un camarón cun camelo, non? Porque, madre mía. Que non. Pero o camarón co rico que sabe... Bueno, e o camello? Algo típico ali, supoño. Ou non? Bueno, era unha época que había bastante cando foi que Mozambique colleu a independencia. Ajá. Entonces a cousa estaba un pouco... claro, había que comer a carne do que había, o que mandaban algún. Ah, vale, vale. Porque cando marcharon os portugueses aquelo quedou, pois, en fin, así que hubo moita fame, tuvo que levantarse moito Mozambique, estuveron ali os rusos e máis os cubanos, e non é por ofendelos a eles, pero levaron todo o que puderon dali, deixaron a Mozambique, unha das veces chegou un barco mercante español con isto de levando víveres e todo iso para ali. Nos estábamos ali mirando, pero tiñamos que estar caraos, porque o barco español descargando por un lado e o ruso cargando por outro. Para ali, o que lles de... Iba correndo a cadea. Sí. E a onde chegaría? Non se sabe. Mellor non Mellor non, procesalo. bueno. Bueno, e entón, cando chega o momento de probar o camelo? Pois estábamos no barco, chegou un momento que unha carne así bastante como pastosa, non? Así. Preguntamos yo ao cociñero... Parecida a que, por exemplo? Hai algunha carne que nos poidas... Porque pastosa... A mí me mete sei, unha carne pastosa na boca igual xa Como non se fora así moi suave, moi melosa, non? Vale. Así, un tipo así. Bueno, blandiña. Sí, moi blandiña. Tipo xarrete, a mellor, ou gelatinosa. Gelatinosa, sí. Vale. Ah, Eh, que tal, Esther? Lévalo ben. Ben, ben. Ben, polo momento. Carne gelatinosa. Sí. E era cocida. non, máis ben... Guisada. Bueno, guisada. Guisada. Aí podíase facer o que se pudera, porque como non había moita cousa tampouco, E que vos pois... poñían? Comía sola ou había unha guarnición? Home, ali? espero que hubera patacas, polo menos. Guarnición, Dátiles unhas ali, patacas, algo así, pero... Va, patacas. Ali había patacas, sí. Bueno, cando as había. Cando as había. Entonces, o sea, que había marisco bastante, eso sí, pero... Tiñades camarón vos. pero así chega calquera. o momento que xa te cansabas Home, de comer claro, tanto marisco. sí, eu de sempre, sí. Pero habendo algún- abundancia de marisco, algún que peixe que viña necesidade. así había de parecido proteína. ao mero. Era un Parecido ao mero ou- Sí, cherla, chamaba cherla, cherla, da familia do mero. Dos peixes, vale. Entonces, Bueno, pois, cando pero viña eu- un deses, Pero o camello solamente probáchelo guisado. sí, Non había outra maneira, non había parrilla con podíase chuletón. facer, según o cociñeiro ali tiña que facer números, porque o que tiña que facer para comer, para que coméramos. E comíase moi, bueno, guisado, se iba a decir crudo, feito, non feito, bueno, exactamente. A ti gustouche? Pois sí, Pois xa está. E cando supeches que era camelo, que? porque nos fuimos ali e preguntamos ao cociñeiro, mandounos e vounos ali a gamuza e miramos ali o camello colgado coa chepa do Que me di? do camello así. Igual que colgado. si colgan unha terneira. Unha ternera igual. Había un cabelo ali. Ay, Dios mío, querido. ¿Pero qué es eso? Dios mío. O camello cando colgaron, antes de colgalo. No momento que estaba colgando, é un... E a ti non che deu pena? Mira, Mira, como aí- pasábamos fame moitas veces, pois mira, Eso é. había que comer o que había. Estaba claro. Bueno, Antonio, un placer, que nos acompañes. Gracias, moitas Un gracias. saúdo para o Calvario. Bueno, oye, o da carta... Queres ler a carta? Home, sí, pero un pouco máis adiante. Vamos a ir a publicidade. Ai, vale. Tú, claro. Pero bótalle unha... A mí me gusta, antes de poñerme a leer algo... Tú que non sei- tranquilo.
Home, filtrado. Confía en min. E Bueno, entón, non sei é o que unha- fan, pero eu Unha tamén señora que confío. trouxe unha carta para min. Sí, veu de carteira. Vamos a publicidade e a ver que hai na carta. Vamos alá, 11:30 esa